Cando a sospeita de accidente vascular cerebral, a TAC é a forma de chegar a un diagnóstico. Mas este exame pode dar orixen a até 30% de falsos negativos. O meu nome é Victoria Leiro e no I3S, no Porto, onde vivo há quase 15 anos depois de me mudar da Galiza, estou a traballar nun axente de contraste innovador para tornar o diagnóstico de ABC máis fidedigno. Se tudo correr ben, daqui a 10 anos seremos capaces de aumentar a precisão do diagnóstico de ABC e así salvar moitas vidas e evitar ou diminuir bastante as secuelas. Cando ocorre un ABC, tempo é cérebro. É esencial que a intervención e o inicio do tratamento sexan o máis rápido posível para diminuir a probabilidade de secuelas. Mas actualmente, por cada 100 persoas que tiveran un ABC, há aproximadamente 30 que non son identificadas a través da TAC con contraste. Eu e a miña equipa estamos a traballar nun axente de contraste innovador que pode permitir unha imaxe con contraste até 27 veces superior á dos actuais axentes usados. Con estes resultados, esperamos ter mellor precisão de diagnóstico do ABC usando doses menores. Alén diso, esta axente é biodegradável, pelo que se desfase en pequenos fragmentos facilmente eliminados pelo organismo. Con este traballo, esperamos mellorar a precisão e a fiabilidade do diagnóstico de ABC, o que permitirá un tratamento máis inmediato e unha mellor cualidade de vida, con menos secuelas dos sobreviventes.